O consumo de produtos do mar descendeu este ano nos países da Unión Europea. Aínda así, na comarca do Barbanza, a poboación segue a apostar polo peixe e o marisco. 3 veces por semana ou case todos os días, a poboación do Barbanza é de mar. Come-se peixe todos os días? Eu penso que sí, aquí en Galicia bastante pescado, polo menos na miña casa, pero bueno, penso que a maioría, porque a carne tamén aburre, máis que o pescado, ou a mí polo menos. 3 veces por semana como pescado, sí. Habitualmente aquí come-se peixe, o que pasa que hai mucho donde comprar e el mercado o sea, lo que sería la plaza de abastos no tiene tanta gente como debería. Merluza, a merluza, depende, o rapi tamén me gusta, a ver, de todo. E que tipo de peixe? Calquera, gústanos todo. O que encontre. Merluza, rapante, calquera produto fresco é un aliado saudable na dieta. Pois a min gustame todo. As xouvas non me gustan moito. Non, un día xa me chega. Pero bueno, despois merluza, un rapantitos, así, unhas cousiñas. Merluza ou eso, merluza, porque eu teño que comer todo cozido, co frito encántame, pero ou non pode ser, demais, do resto como de todo. Segundo a recente análisis do Observatorio Europeo do Mercado dos Produtos da Pesca e a Acuicultura, EUMOFA, os cidadáns da Unión Europea consumen actualmente menos peixe e marisco. Neste eido, a media por persoa no 2020 foi uns 23 kilos ao ano, un 7% menos que no 2019, o que podría deberse ás consecuencias provocadas pola pandemia. Portugal encabezaría a lista de países que máis consumen produtos do mar, seguido de España. Este ano as prioridades alimenticias cambiaron un pouco, por iso sempre se mira primeiro o prezo. Influye o precio, evidentemente, pero o que a mellor precio este. Claro, evidentemente depende da cantidad de xente que sexamos na casa, porque se somos moitos, ao mellor o peixe non me compensa. O ano pasado, notase moito, meniña, que agora trae 50 euros e non chegan a nada. Levas unha barra de pan e 1 kilo de azúcar e era vai uns cartos. Porque aínda que moitos sesan de Eu non, eu son máis de carne. ou de produtos do mar, Somos máis de peixe que de. comer é unha tarefa diaria. Quedan moitos cartos a final de mes, quedan menos, pero comer hai que comer. Temos que comer todos os días, non sabes, papiña.